Pois pasamos á terceira ref, que é a nosa categoría. Como che gusta decir eso. É que encanta a terceira ref, joder, é a hostia. Nada, repasamos rapidamente os É resultados. hostia, sobre todo esta semana. Bueno, O Boiro esta deulle cera semana- aí en Sarri, É que Non o di, Sabe- non o di por eso, Vieito. Teño que No, dicilo. xa sei que non. Teño que dicilo, moloume moito Boiro, Unha proposta de contras que mola é un porteirazo. Borja Sí. sácalle unha mau, creo que a Susa Vila saca un 3-0 que pouco iba a cambiar, saca dúas a Piai e a Boedo no último tramo do primeiro tempo brutais. É o que che dicía, é que para facer suplente a Juan ten que ser Sí. Borja. O Boiro pasoulle un pouco como o que lle pasou a Arosa, non? Que empezou mal, pero que esta é unha victoria tamén que é un pouco un golpe na mesa. Sí. Que dá un pouco a sensación de que o Boiro de que vai estar arriba, máis ben. Outro que pode estar arriba é o Estradense, 4-2, Vieito. Barbadás, líder 12-12, Silva 0, Gran Peña 0, Alondras 1, Somozas 1, Sarriana 0, Boiro 3, Viveiro 4, Vilalonga 2, que leva 0 puntiños o Vilalonga, Noia 0, Valadares 0, Vilalbés 0, Arousa 1, hai que falar tamén do Arousa, que primeiros puntos, primeiro gol, Polvorín 2, Atlético Arteixo 1, Betanzos 1, Ourense 0. A gran sorpresa da xornada para min, O esa Betanzos, victoria sí. do Betanzos. Pode ser, sí, incluso o do Boiro, eu creo que o do Boiro tamén é lixeiramente sorpresivo. Oso co Boiro. E o Polvorín, victoria no 104, Carallo, non o Aí sabía. No engadido. No 104, Xogaron prórroga. sí. Sí, como o Atlético de Madrid, foi 104 aparte un Foi un golpe prórroga. por Teixo, que sigue sin puntuar. Sí, a verdade é que destas derrotas que eu creo que son bastante duras, pero bueno, creo que o Arteixo vai salir de aí. Ao final é un mal inicio, pero que Bueno. hai equipo para ir a máis. Pois que os parece se facemos as prediccións rapidamente? Campeón, playoff, descenso e pichichi, non hai nin que dicir justificación. Simplemente para Solo facelo porque sí, non? Valo facer dinámico, joder. Así que nada, dalle aí como sempre Erosiño. Eu creo que vai gañar a Liga o Vilalbés. Creo que sí. Playoff, para min, o de Ourense, Sarriana, Polvorín e Arousa. Gana o... Polvorín. Pero o Polvorín gañámoslo. O playoff gañámoslo nós. Gañamos a Sarriana, para min. Descenso, eu poño o Valadares, o Betanzos e o Vilalonga. Ok, é máximo goleador da categoría, Eros. Sila, doblete contra a Sarriana, onde demostrou toda a súa calidade, e para min foi a xustificación perfecta para poñelo. Que xogadorazo, sí, Tipo señor. potente, tipo potente. Sí, potente e calidoso tamén. A que verdade, engaña, Para a categoría é un xogador top, Moito. a verdad. Mola, Nesta mola, categoría... sí. Ademais é un histórico xa da Sí. terceira. Sí, sí, sí. Vale. A verdad que sí. Vieito, ti que dis? Bueno, pues eu vou barrer pa casa totalmente, de loco. Que gana a Liga Estradense. Pode ser. Que estamos que nos salimos. Que vai dicir? A verdade é que non se contaba, o sea, porque era unha temporada que non sabía moi ben o que iba a pasar. O entrenador é Manuti, que o ano pasado estaba entrenando en segunda autonómico Sporting Sporting Estrada. Botaron do Sporting Estrada e fichou no Estradense este ano, ele é Gevicho. Un histórico. Están, sí, os dous míticos xogadores do Estradense e tal. Ficharon, bueno, volveron xogadores do Arosa, Brais Vidal, tal. E sobre todo CR7 o torpedeiro argentino Jaichenko, quando marcou un charro espectacular, Pedazo gol, cedido polo Pontevedra. Está ayudando moito tamén outros fichaxes como o Gamarro, o dianteiro, é moi bo. Sí. Pero bueno, está moi ben o equipo. Este inicio, a verdade, que non esperaba nadie. Pois eso, gaña a Liga Estradense, que vai ser complicadísimo, pero bueno, hai que correr pa casa, como digo. E penso que se meten no playoff, eu diría Vilalbés, Arosa, Boiro e claro, e Viveiro. Vale, ok. Son os 4 equipos que ya teñen. matei, E descenden? O Viveiro e ya matei. Exacto. 3 de 3. E descenden, pois voume cargar o Arteixo polo seu mal inicio de temporada, sorpresivamente, porque ao final é un equipo que tal, pero hai cousas que non poden ser. Así que Arteixo, Vilalonga e Barbadás, que a pesar de que nos regalaron estas preciosas bufandas e demais, Que grandes. metos aí no playoff como toque de atención para que melloren No e acaben en playoff mitad de- de tabla. como no En playoff. playoff de descenso. O sea, en playoff en descenso, quero decir. Correcto. Non hai chance, Barbadás. No pozo, pero bueno, eso, Con para cariño. digo con cariño para que melloren e acaben entre os 10 primeiros ao final da liga.
Pichichi Haichenko, sin duda. Vale, perfecto. Seguro. Valentín Zaichenko, máximo goleador, vale. Pois eu vou ir cun Racing Vilalbés de primeiro tamén. E para ser consecuente, Borja Míguez Pichichi da categoría. Creo que leva 2, se non me equivoco. Que xerador de ocasións, Borja Míguez. É goleador tamén. É goleador, é asistente, que é un futbolista ben encanta. Moi pelexón. Está moi fuerte. Mola. Sí. Mola. Está moi fuerte. Mola. É destes futbolistas que mola. Sí, hai que poñer. É un xogador que a mí non me gustaba, cando chegou a Estrada, no Estradense non me gustaba nada, o sea, na grada non gustaba nada, porque ao final era un xogador como medio torpe e tal, pero claro, o tipo non parecía, non, pero digo eu cando saíu de xuvenis e tal, empezou a xogar no Estradense, o tipo non tal, o que pasa que o tipo acaba a temporada con 23 goles, sabes? É peleón, é Sí. o bulldozer. Está sempre, hai que estar, en la que falla unha ocasión, volve a estar así. É que o así. tío está sempre onde hai que estar. Sí. Está sempre onde Un está. crack. Rollo Raúl González Blanco. Eu coincidín con ele unha vez en Sanxenxo de festa. Eu tamén de festa, pero en Santiago. Ese non é como Hugo Matos, No, é un xogador clásico, deses que non pon pelo nin esas cousas, un xogador dos 90. Sí, antes tiña unha melena, hai que dicilo, cando era pequeno, era baixiño, xogamos contra el, creo, ti máis eu, Mou. Acordaste máis que a mí. Eu sei de que ano Era moi agora, bo, de que ano era agora. pequeniño, pero era xa unha máquina, xogaba na banda, tiña Eu un creo pelo que largo, creo que é do pero 99. 99, un ano menos que a min. Chegou un momento de amigo date cuenta. Sí, pero queda de puta madre, así, Sí, pelado. sí. Un dianteiro calvo sempre, os dianteiros calvos sempre son dianteiros Non sei se complicados. calvo ou pelado. Unha mezcla. Calvos. Afeitado. Bueno, é un crack. Máximo goleador, Mou. Borja Míguez. Borja Míguez. E despois, vounos dicir ata por orde, segundo, Audé. Terceiro, O Boiro. Cuarto, Alondras e quinto, Noia. Metes Dous Noia. recén ascendidos, Boiro e Noia. Son triples de Mou. No playoff. A ver a que metes en descenso. En descenso teño 4 e son 3. Entonces, Vilalonga, Bárbadas. Moitas gracias polas bufandas, pero Sí que non nos van volver a mandar nada. Por ahora 2 de 3, pero o consello que di Vieito para que melloren. E teño dúbidas entre Betanzos e Valadares. Pero que melloren se non están moi por enriba do descenso, están de Pero están de 3. que melloren na miña predicción. Vale. Non no rendemento. Pero só estaba un partido de 3 puntos. Claro, sí, vale. Entonces entre Betanzos e Valadares, como Betanzos ten 4, Valadares 5, pois o Betanzos. Veña, o Valadares por arrastros tamén, os 4 por baixo. Hai deso. Sí. Sí? Pode veña. haber, Se vai xover Gantiño. Se vai o xover Gantiño. o Fabril, Pero claro, eu dixen que non baixaba ningún. Pois o Betanzos. Pois vale, rapidamente digo vos os meus para rematar xa que a terceira. Eu digo campeón. Sí, Sarriana. Creo que vai ser o líder da categoría Sarriana. Quentouse cabo, non me fixo falta cantarme a mí. En consecuencia, como fixemos, creo que o máximo goleador vai ser o gran Santiago Gegunde. Santi Fernando Gegunde. Leva 2 xa, Clásico. Exacto. E despois, playoffs, Vilalbés, U de Ourense, Arousa e Estradense. Vieito, meto o Estradense tamén. E en descenso, creo que coincidimos todos en meter o Vilalonga, se non me equivoco. Que empezaron moi mal, pero bueno. Valadares e, ollo aquí, Gran Peña. Creo que pode que o cambio de xa non ser filial do Celta, o cambio de xogadores, que pode lles vir mal. E teñen unha gran falta de gol, que só está Iván Capelo para marcar goles. Que a solventan ben con un gol en contra. Sí, exacto. Sí, Teñen unha que- defensa que te cagas, eso é verdad. Xa me fijei, pero bueno, vou dicir Gran Peña por dicir. Hai que admitir. Por que nos mandaron bufandas? No, pues o Barbadas non. Eu o Barbadas no momento, que ademais, o Barbadas é un equipazo, chavales, non sabedes o que decides. Sí, no, o sea, non é mal equipo, pero bueno. Teñen a Xinzo de dianteiro centro. A Xinzo. Eu Ya. eu creo Que que boísimo, Xinzo. eu creo que van ter mala sorte, por eso metín aí. Vichedes xogar a Xinzo, vichedes como é Xinzo. Non me Vichedes- poñan nesta tesitura. Pero que ten é un 9 desde toda a vida inglés, Ten aura. con barba. Dirías que ten aura. Sí, ten. Dianteiro do Luton, Podería podría ser. Totalmente. Podería ser o máximo goleador da categoría, dalle tempo. Da Premier. Dinos, Darío, 32 minutos, hai que arrancar,